412.000 euros da Xunta para desenvolver o 10º Obradoiro de Emprego Taume en Ribeira e Portodosón. 20 alumnos fórmanse en carpintería e traballos forestais, realizando diversos traballos nos dous municipios. O Parque Periurbano de San Roque foi o escenario no que os alumnos que forman parte do Obradoiro de Emprego Taume 10 de Ribeira e Portodosón estiveron hoxe traballando. Nesta ocasión, os 20 participantes fórmanse en actividades auxiliares en conservación e mellora de montes e en traballos de carpintaría moble. Esta mañá, a delegada da Xunta na provincia, Belén do Campo, coñeceu en primeira persoa o que están a realizar. Con estes obradoiros o que estamos a facer en estes 9 meses que teñades esa formación teórica e a su vez a formación práctica. Unha formación teórica que os alumnos da parte forestal xa nos estiveron comentando, no, de todo o que estaban xa facendo durante este tempo e que agora vamos a transformar na parte práctica. Un gran beneficio para os cidadáns e cidadánas dos dous concellos, tanto de Ribeira como de Portodosón, que además van a ver con satisfacción, e iso tamén queda para vos, a satisfacción de ver uns traballos ben feitos por veciños e veciñas dos dous concellos. A delegada da Xunta na Coruña destacou tamén os investimentos que está a facer o Goberno galego para impulsar este e outros obradoiros de emprego. O compromiso da Xunta de seguir renovando estes obradoiros. Entre o obradoiro do ano pasado, deste Taume 9 e o Taume 10, é un investimento de preto de 1 millón de euros o que a Xunta de Galicia inviste para que podan ser unha realidade. E se falamos da comarca, bueno, pues estamos a falar xa de máis de 1 millón de euros, 1,2 millóns de euros, o que neste ano se fai con este obradoiro, co obradoiro que se fai tamén en Boiro e co obradoiro que fai tamén conxuntamente Noia e Lousame. O alcalde de Portodosón, Luís Oujo, destacou a importancia de contar co Obradoiro de Emprego Taume e celebrou que se alcanzarán xa as 10 edicións cumprindo obxectivos. Unha é esa formación que aprenda e outro é abrir un mercado laboral. E ademais agora estábamos falando e había alumnos que estaban pensando en que vai ser o seu futuro, porque ademais lle está gustando o que están facendo. Abre unha porta ao mercado laboral tanto en forestal como en carpintería. A verdade é que nós estamos traballando en temas do son, en pasarelas, que a verdade é que temos moitos kilómetros de pasarelas, depois temos moito mobiliario urbano de madeira, e a verdade, e o apuntaba o alcalde de Ribeira, que se non fora por estes escolas obradoiro, ter todo isto en mantenimiento óptimo era moi complicado. Entón, temos unha teoría e temos unha práctica que ademais están tanto en Portodosón como en Ribeira, e a verdade é que estamos encantados. O seu homólogo ribeirense, Luís Pérez Barral, puxo en valor a colaboración entre administracións para levar adiante proxectos tan importantes como este obradoiro de emprego. Estamos formando a persoas do Concello de Portodosón e máis do Concello de Ribeira para que teñan unha capacitación laboral nun nicho de mercado que demandan moitos traballadores, non? Neste caso, os obradoiros de forestal e de carpintería. E ademais, gústame salientar públicamente, gustaríame que a xente o soubese, que o alumnado que participa destes obradoiros de emprego fan traballos á comunidade excepcionais. No caso de Ribeira, pois o ámbito forestal están traballando no Parque Periurbano de San Roque para que este a punto. O obradoiro de carpintería pois está traballando en mantemento de todo o mobiliario de madeira que temos, non só neste Parque Periurbano de San Roque, senón tamén que farán un traballo importantísimo a renovación da pasarela de madeira que hai na praia de Castro Catía. Os dous alcaldes adiantaron que se solicitará un novo obradoiro Taume, que sería a 11ª edición. Agora mismo, neste 10º obradoiro conxunto que ten 9 meses de duración, estánse a formar 20 persoas dos dous concellos.